Ignacio Castro presentou o seu libro Sexo e Silencio en Porto do Son. O autor afonda no ensaio sobre o poder do corpo sobre a conciencia e a necesidade do sexo para chegar á unión absoluta. A Casa da Cultura de Porto do Son acolle a presentación de Sexo e Silencio, o ensaio de Ignacio Castro. O libro foi collendo forma no confinamento, onde o autor quixo volver aos sentidos, ao color dos corpos e á sexualidade nun momento sórdido. Non hai forma, ademais, de separar o corpo e a alma, si o corpo sinte, a alma sinte, si a alma sinte, o corpo se resinte, etc. Un bucle, ni siquiera unha moneda con dúas caras, un bucle perfecto. Entón, o sexo é unha disculpa, digamos, para chegarse a este absoluto corporal no que estamos todos. Ademais, por riba, se tomou a molestia de facer este libro cando, por unha penetración algo insidiosa do norte en xeral, non nos rusos, sino cos outros, do norte, pois cada día estamos empezando o xeito máis enfriados, ou apagados, ou desatentos ás corporalidades que nos arrodean. O libro comeza cunha cita sobre o amor. En el recóllense varias ideas. Castro afirma estar en contra da depilación total e defende todos os corpos sen ter en conta as súas arrugas ou o vello. Do amor e dos afectos que funcionan, segundo Ignacio Castro, como un arma de supervivencia. Así, imos a topar aquí unha tríada inseparable, o sexo, o amor e o erotismo, que nos adiestran en la aventura de vivir, según Ignacio, e no que o autor nos fala do desexo como a intelixencia da sangue. Polo tanto, o peso de instinto é profundo nestas páxinas. En calquer caso, ninguna das emocións das que se falan aquí, que son moitas, desexo, amor, odio, medo, cólera, son posibles, non son posibles, é imposible que as experimentemos sen unha canle fundamental como é o corpo. No texto recóllense anacos nos que Castro afirma que o corporal non sempre obedece á conciencia, senón que é o propio corpo o que manda sobre ela. O autor estiva arrupado pola tenente de alcalde María Maneiro e o concedeiro de Cultura sonense Juan Pouso. A verdade é que é gratificante ver como a cultura sigue adiante nos tempos que pasamos. Esta é a primeira presentación que facemos este ano, aínda que o ano pasado estábamos nun pico de pandemia bastante grande, chegamos a ter hasta 8 presentacións neste mesmo auditorio, que realmente dá a coñecer que a literatura sigue adiante e que esta xente sigue implicada en que a cultura e a literatura siga medrando. Moitísimas gracias por elixir o noso concello para facer a presentación. Para nós é un gran honor.